Dos 670.000 euros que lle corresponden ao Concello Muradán con cargo ao Plan Único do Organismo Provincial. Preto de 300.000 serán destinados á primeira fase das obras de rehabilitación do Cine París. O acordo producíase na última sesión plenaria, grazas aos votos a favor do equipo de goberno e do BNG, e ás abstencións do Partido Popular e Partido Socialista. Un xesto que agradeceu tamén a alcaldesa. Contou cos votos favorables de Compromiso por Galicia e BNG, o Partido Popular e o PSOE finalmente permitiron a súa aprobación coa súa abstención, o cual tamén quero aproveitar para agradecer a toda a corporación que fixera posible que estea moi cerca a realidade de ver esa edificación rehabilitada e susceptible de terse algún uso. Segundo a alcaldesa, trátase dunha obra amplamente demandada e que agora será en breve unha realidade. Hai pouco tempo caiu parte do tellado da cuberta do Cine París. A raíz de aí se fixo unha primeira actuación de apuntalamento para evitar que seguira caendo esa edificación e agora o que fixemos foi incluir unha primeira fase importante de rehabilitación de esa edificación. Unha primeira fase que vai a permitir contar con un espacio diáfano por agora, pero un espacio que xa vai poder ser utilizado en algunhas ocasións. Isto é importantísimo polo que comentaba, porque significa a posibilidade de dinamizar, de crear movimento en unha zona do casco de Muros que o necesita pola actividade comercial e económica e pola actividade turística tamén, porque, como decía ao principio, é unha edificación que está en plena fachada marítima do noso casco de Muros, que, como todos sabedes, é un casco declarado conxunto histórico-artístico e é unha mágoa que en plena fachada teñamos unha ruína de titularidade municipal. A alcaldesa confía en que a primeira fase da actuación sexa licitada xa durante o vindeiro ano 2018, despois de obter o respaldo da Corporación Provincial.